Era o sitio por onde saía o Camiño de Santiago. E que por el precisamente puderon vir os peregrinos. Da Basílica de Santa María Maior de Pontevedra. Da Virxen do Camiño, moi preto de aquí. Que daba benvida aos peregrinos que chegaban á cidade. Conta a lenda que foi onde se topou a imaxe do santo. Que unha vella habita a pedra. Cando Santiago Apóstol pasou pola cidade. Aquí facían uns rituales de os bautisteiros. Este santo entonces o que fai é quitar o mal de ollo. Y la teníamos en casiña bendecida. Velas acendidas en honor das ánimas. Eso está para todos os peregrinos que poidan facelo. Realmente era un santo con moita devoción. A vaca de San Cibrán, é que hai que levar a vaca a San Cibrán. Eu, por non deixarme solo na casa, leváronme comigo. Outra riqueza que é a riqueza faunística ou ornitolóxica. Para os camiñantes, os peregrinos do camiño portugués. Disfrutémolo todos.